A menos de 24 horas do seu peche, Pontevedra xa fai balance do multisport de triatlón. Despois de acoller 10 xornadas de competición, a cidade considera a cita un éxito organizativo. Que eu creo que foi unha semana fantástica en todos os sentidos, un éxito de organización, un éxito deportivo e un éxito tamén de movilización de actividade económica e de proxección importante da cidade, pero tamén das Rías Baixas e da provincia de Pontevedra e de Galiza, ¿no? Máis de 3.500 deportistas de 50 nacionalidades diferentes participaron na competición, que contou con máis de 1.300 persoas implicadas na súa organización. A eles hai que sumar voluntarios do programa Ofibol, militares, empregados públicos e membros do staff de operacións. Pontevedra se ha vuelto a superar y Pontevedra somos todos. Y las primeras palabras de agradecimiento de la Federación Española de Triatlón tienen que ir a todo el personal implicado del Concello de Pontevedra. Todo es todo. No me quiero olvidar de nadie, pero las cosas que se hacen en Pontevedra en muy pocos sitios se pueden ver. La mejor marca que puede exportar una ciudad es la marca de promoción a través del deporte, porque hoy Pontevedra vale más que ayer. E iso é con lo que nos tenemos que quedar. O éxito organizativo hai que sumar os éxitos deportivos da selección española. Os seus deportistas fixéronse con 23 medallas, entre elas o ouro de Antonio Benito, veciño de Pontevedra en longa distancia, e a prata do galego Damián Suárez. El año que viene será la gran final en Pontevedra. Yo puedo decirle que las competiciones que hubo a nivel internacional después de la última gran final, todos los deportistas internacionales nos preguntaban que qué pasaba en Pontevedra, que fue maravilloso. Imagino que el año que viene va a ser todavía mejor. Pendentes de coñecer os datos do impacto económico, dende a organización destacan o impacto mediático do multisport. Máis dun millón de persoas de todo o mundo recibiron durante estes días contidos emitidos dende Pontevedra polas diferentes redes sociais. Dentro das celebracións de multisport que empezaron no 17, 18 Dinamarca, que fomos ali, e logo o 19 en Pontevedra, e que foron as dúas edicións máis participadas. Bueno, eu teño que decir que estou encantado da cidade, encantado da organización, encantado de toda a xente que traballou, que foron máis de 1.300 persoas. Tras pechar este capítulo, Pontevedra xa se prepara para a súa seguinte cita co triatlón. Será o vindeiro ano cando volverá a acoller a gran final das series mundiais.